A chegada da primavera e o paulatino incremento das temperaturas trae consigo o inicio do voo do picudo vermello. Este insecto vai de palmeira en palmeira reproducíndose deixando nelas as súas larvas. Os expertos indican que esta tempada vai ser especialmente virulenta polo gran número de palmeiras do Salnés infestadas que non foron tratadas. Como xa empeza a vir a primavera, vai a empezar o voo das que están infestadas por aí, vai a empezar a vir, entón xa empezamos con os tratamentos, xa máis ben preventivos, e, bueno, se hai algo por aí, pois tamén xa eliminalo. Entonces, agora volver a tratar, sempre o mellor é tratar preventivamente para cando que el non chegue a facer daños. Este ano creo que vai haber moita presión, porque hai moitas palmeras, sobre todo en xardíns, en casas particulares que non se están tratando, entón iso que vai a provocar é que a infestación vai a ser moi grande. Hoxe os operarios estiveron a traballar nas palmeiras da Alameda de Cambados. Ali hai varios exemplares onde se detectou a praga o ano pasado. Daquela xa foron sometidas a 2 tratamentos, igual que o que recibiron hoxe. Aínda que o seu estado de saúde é delicado, a súa supervivencia sei que está garantida. A palmera eu teño claro unha cousa, se se tratan, vámolas a salvar. O problema son as que non se traten. As que non se traten, esas están abocadas a morrer e a desaparecer todas. Non hai outra solución. Pero o certo é que de entrada non é fácil saber que palmeira está afectada, ata que os síntomas xa son demasiado evidentes. Non é fácil nos inicios, cando xa a palmera está infestada, así porque xa ñeve a forma da palmera ou empezan a abrir as ramas para os lados, ves as follas mordidas. O que pasa é que cando tiñe detectas eso, o ataque xa suele ser bastante forte. Entonces, o mellor, coa infestación que está habendo ahora, é tratalas preventivamente. As pesimistas previsións que se auguran pros vindeiros meses quedan en mans do ceo. Do bo tempo e das temperaturas vai depender a virulencia deste andazo.